No día de Rosalía, Xeración Nos regresa a casa, Ourense. A exposición Galicia de Nos a Nos abandona a Cidade da Cultura para ubicarse no centro cultural que leva o nome de outro ilustre ourensán, Marcos Valcárcel, que hoxe, de seguro, estará o celebrando. A sede da Fundación, na Praza Mayor, acolle tamén parte desta proposta. Direis que esta exposición é unha ponte entre os tempos dos inicios da recuperación cultural das primeiras décadas do século XX, os tempos da concreción de ilusións e desacougos destas primeiras décadas do século XXI. Sí, a historia avanza botando arcos cuxos piares históricos máis fortes en Galicia son o Rexurdimento e a Xeración Nos. A mostra invita a pasear, a curiosear, a reflexionar e a sentirse nos. Con esta exposición, con esta Galicia de Nos a Nos, o que facemos é que nos conduce a reflexión, válenos de exemplo e transmítenos conciencia e responsabilidade. Esta mostra non é só un compendio de datos, de documentos ou de cuestións, obxectos expositivos. Esta mostra é moito máis. Por iso agradezo e invito a todo aquel que poida achegarse tanto a este centro cultural como a sala de a Fundación na Plaza Mayor a que sin dúbida veña a beber do noso, a sentirse herdeiro dunha xeración irrepetible. Dividida en cinco partes, Ourense ten a súa propia. Galicia foi para os intelectuais de Nos ese punto de apoio de Arquímedes co que quixeron mover e moverse no mundo. E moitos deles fixeron coa mente e os pés en Ourense. E por iso, a apertura desta exposición non é tanto un regreso a casa como un reencontro. Ourense sempre estivo con nós. Estivo a través de Risco, de Otero Pedrallo, de Florentino López Cuevillas, un cenáculo de nomes propios que catapultaron unha urbe de provincias a categoría dunha Atenas Atlántica. Iso sí, Río Miño arriba.